González Lema confirmaron unha excelente progresión e remontaron varias dificultades imprevistas con moi bo talante. Que coño de talante? Porque Carlos prometeu que iba a calar a boca, pero eu non prometín nada. Eu sei que van moitas veces á casa da veciña. Tamén sei que foi á casa da veciña a chamar por teléfono a súa irmán para que viñera a traerlle un saco con comida. Onte, Sara acusou os González de romper a regra máis importante do concurso. As familias debían vivir como en 1906 e sen axuda moderna. Pero, segundo dixo, os seus veciños fixeron trampa. Estas eran as súas palabras. Eu tardo moito en enfadarme, pero cando me enfado tamén me enfado, Pero, bueno, eu tampouco vexo lógico que vayas a casa da veciña e veñas con naranxas e con plátanos. Vamos, é que son cosas que eu non contaría si eles non fixeran o que fan. Pero, bueno, si eles che fan bulla, pois mira, eu tamén teño lengua. Porque Carlos prometeu que iba a calar a boca, pero eu non prometín nada. Tamén sei que foi a casa da veciña a chamar por teléfono a súa irmán para que viñera a traerlle un saco con comida. Prodiñas, non? Que fame pasan. O programa acode ás casas para saber a verdade. Pero antes atópase con Licet recollendo ovos do curral. Non se perdan o que lle está a punto de pasar. Collemos unha cana, así como esta, unha cana, de bambú, cortámola en 3 pedazos. Carlos está facendo un papamentos para os nenos, pero o día doxe vai ser moi diferente do que levan vivido ata agora. O programa pídelles aos González que marchen para a Carballeira. As familias non o saben, pero van ser interrogadas por separado. A donde? A Carballeira? Non sei nada. Aquí non trouxeron a carta ainda. Non dixeron nada. A nadie non mandou ir a ningún lado. Temos que ir á Carballeira. Non mandaron ir a ningún lado. Carlos empeza a sospeitar que algo raro sucede. Ui, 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 ui. Que malas piñas. Os González non saben que os Peña os acusaron de facer trampa. O programa vainos entrevistar individualmente para que non poidan poñerse de acordo nas respostas. E comezan as preguntas aos González. Fixeron ou non fixeron trampa? Non, trampa ninguna, que eu sepa, ninguna. Xa o dixen, pasamos fame, pasamos o que lle cadrou, e aquí estamos. Trampa, é que non hai esa maneira de facer trampa. Pese, Carlos, eso ves. Bueno, todo empezou, non sei se foi a primeira semana ou a segunda semana. Desde o primeiro, os rapaces iban a levar as vacas e as ovellas. Que nenita, ahora é unha cosa moi importante, espera un poquito, vale? A ver, poño eu, a ver que che poño eu. Iban levar as ovellas e as vacas. Entonces, había unha xente, veciños de por aquí, que se acercaban ali, e falaban, tal, bueno, isto, tal. Entonces, o único que fixen foi, como vin a aquela señora de arriba e tal, non? Pois veunos falar, ela primeiro un día, estábamos eu, Martín e Lorenzo ali e nada, o único que collín foi que lle dixen que non tiñamos fruita ni nada e tal, entonces pola tarde fomos a polas ovellas e apareciume con uns plátanos e unhas mazáns. Que a nos dounos, e nos comemos. Dounos 2 plátanos e 2 naranxas ou unha cousa así. Nos collemos naranxas. Ese día. Que pasou ca veciña, que creo que un día lle regalou algo, un queixo. Eu sei que hai un queixo, pero feito. E aparte deso, máis nada. Se ti dis que entrou un queixo e eu non o vin, escondería un montón. O día seguinte, o segundo día, máis ou menos, eu non me acordo exactamente, veu con un taco de levadura. Non houbo máis, salvo esa vez 2 plátanos e
No, que eu recorde, no. No, estás me acojonando, pero no. Dis, mira, oye, podemos pedir moitas cousas e despois lle dixen que viñamos por aquí ao final e tal, non? Dixen eu, mira, Víctor, eu estamos empezando e a min non me interesa entrar en esas cousas. De tratos? Home, non sei se algunha vez se comentou de que había unha vecilla aí, que non sei que, algunha historia, pero non sei se tiveron tratos como para andar con comidas. Si, que ás veces indo coas ovellas por aí, a muller saía por ali, hola, non sei que, pero... Tío, non vexo necesidade de poñerme a pedirlle aos veciños mentes que non o necesito. Entonces, eu vou calar a boca. Eu non vou dicir nada. Vos facede o que vos dé a gana. Hai máis cousas. A mellor poden ser unhas galletas. Ti vixerme a min comer galletas? Os queixo e galletas. Queixo creo que non, Galletas sí, pero queixo non. Eu non sei, se o comeron eles e a min non mo deron... Hai máis ainda? Como que? O equipo entra na casa dos González para facer un rexistro. De momento non hai probas desas presuntas trampas. Eu estaba tendendo a roupa e pasa Martín para arriba e dixo vou á casa da veciña. Bueno, entonces dala un rato sinto como chama na casa, como fala que a señora, non? Pero despois, máis tarde, dixome Margarita, foi a chamar por teléfono a miña irmán para que nos traia un saco con comida. Chamar por teléfono? Pois eu non sei quen chamou. Ai, non sei, non. Eu, o único que te podo dicir é que eu non fixen ninguna chamada. Para traer comida? Non. Falamos de ao mellor chamala, pero fui falalo, non chegamos a chamala en ningún momento nin nada, fui solo falalo. Pois eu penso que Víctor chamou Víctor, eu estaba fora, pero chamaría uns amigos. Non chamamos, eu non chamei a nadie, non. Chamaría os pavelos para que viñeran aquí a velo, non sei. O rexistro continúa e aparecen as probas. Tabaco rubio actual. E cigarros liados con filtros de 2006. A Víctor non lle queda máis remedio que confesar. Chamei ao mellor por necesidade, sí, para ver se me podían traer algo, tabaco e tal. Quedei con eles, deron máis cajetillas e marchei para dentro, para casa. Despois do interrogatorio, os González son enviados un por un á súa casa e teñen que esperar. O primeiro é Víctor. Con quién estabas? Con quién bajaste? Con mamá. A ver en qué queda todo esto. No hay sorpresa. Sí, ya se ve. La sorpresa ya llegó. Non podes acusar o veciño se sabes que o veciño sabe. Eu vexo dejado tonto. Pois se sabes que o veciño sabe o teu fallo, non o podes estar acusando continuamente con tonterías. Se sabes que se pode largar o que ti fixetes. Pasámonos o programa defendéndonos. Non, eu os outros non quero chivalos. O sea, non quero vir agora aquí de legal. Eles si che podo dicir que son chivatos. Son chivatos, pero eu non vou entrar nese xogo. Mentres Víctor agarda, o programa ten algunhas preguntas para o resto da familia. Por exemplo, para Sonia. Por que deixou de protestar pola falta de suavizante? E como é que agora ten o pelo moito mellor? El pelo? Pois... como sempre. Home, se ti queres, podes dicir que vin aí un pouco de champú. Lo tengo mal. Non me lo puedo desenredar bien. Pois agora levo ben. Se xa sabedes que hai champú, Non lle boto nada. champú creo que hai outro gel. Botolle aceite antes de lavalo e despois lavo normal, con sabrón. O que Sonia non sabe é que no rexistro se atopou unha curiosa botella de augardente que en realidade contén xampú. E tamén hai suavizante pro pelo.
Pois eso foi o día que fomos á casa rural, veu da bolsa, trouxemos as dúas familias e nada máis. O champú, a gel de ducha e máis trouxemos uns caramelos pos nenos e non veu máis nada. Eso tamén o fixen eu. Eu trouxen champú e caramelos. Ela trouxo champú e caramelos, sí, pero non sei se trouxen máis cousas. Así que eu tamén fixen trampa. Unha cousa é a pillería e outra cousa é... Sí. Os Peña confesan e ensinan ao programa un bote de xampú que tamén tiñan oculto. Eles tamén fixeron trampa. E que queres que che diga? O que como lavo o pelo? Pois con champú e con crema suavizante. Que son interrogante tamén. ¿Ahora quién viene? ¿Eh? Eu xa me esperaba algo así, pero é o que hai. Os da arriba, cando veo mamá da casa rural. Se soubera que se facía, bueno, ao mellor digo agora sin pensalo e ao mellor non o fajo, pero ainda había de chingar algo máis, ou pedir, va. Eso pásanos por ser tontos. Por non haber collido máis, polo menos que nos colleran claro. Ou por comentar cousas que non debíamos, como a de, pois, inocentemente de que se pode facer unha chamada, aunque despois non se faga. Pois son tonterías. Pero que confías na xente, non podes confiar. Eu en un principio decidime por contar así un pouco, porque tamén xa está un pouco chea de que te acusen. Claro, porque eu dixenlle que non decía nada, pero porque claro, como están seguidamente pero acusándonos... Pero se te van a acusar por tonterías, sabes o que teñen que facer é dedicarse a facer o seu traballo, que diga eu sempre, sin andar mirando o que facemos nós, nin a nós nos importa o que fan eles. Entonces, se empiezan a acusar, acúsanse esta semana, despois acusante pa semana, e sempre somos nós o punto, pois chegas un día que dis, bueno, pois eu tamén, non son parva. Entonces eu confiei na miña veciña, entendes? Agora estou levando un desengaño tamén. Porque eu se non viñera isto, eu jamás houbera dito que ela tamén trouxo caramelos como a min, de cando fomos á casa rural, e cremas suavizantes, e que quería traer máis cousas, pero despois doulle medo, quería traer os móviles, pero doulle medo, e non nos trouxo. Eu isto jamás o houbera dito. Eu en Sara confiaba plenamente. O que pasa que a mí, claro, non sei, agora quedanos un poquinho como de remordimiento, non? Así de... Sí, de hecho, unha cousa así, pero non sei que vai pasar, non? Non sei, supoño que se irá igual, Se non fui por parte dela, pídolle perdón. E sigue sendo o mismo. Se non é por parte deles, que me extraña, pois acepto o que hai. Fixemos esas trampiñas, moi ben, pois fixémolas, que nos fagan o que teñan que facer. Se veo por parte deles, por parte del, de Carlos non me doi, porque podíame esperar eso e moito máis. Por parte de Sara si me doi un pouco. Porque é o que lle dixen eu a ela, porque tiña tal e dime, ti tranquila, porque despois do que nos levan acusado, e máis ca cara dura de dicir tes ti toda a culpa de todos os meus males, e tes ti toda a culpa, hasta dixeron que era eu que non lle quería dar traballo. E lle dixen, tío, mira, a Víctor non o quero porque se me arma estes líos, non o quero, pero Martín pode vir cando queira e tal, que non nos iba a facer traballar tantas horas, que... Pero, se non queren traballar e por encima me culpan a min de todos os seus males, apague, vamos, eu que sei. E xa que se descubriu, ainda houbera sobrevivido mellor e non houbera pasado fame, porque tuve non así na palma da man. É que xa te digo así, as cousas que fixemos, moitos, non, calquera de vos que estuverades aquí vades facer o mismo, ou peor, de feito, moito peor, que fomos moi vivos. É o que iso, sentóno moi ben, que somos a menos adaptados, que non podíamos facelo, moi ben, pero é que tampouco debían de facer con nós, porque é que iso cai de caixón. Son 3 homes, a ver, mamá, 2 mulleres comendo. Como podes aguantar este traballo? Ainda así as pasamos putas. Que eso eles parece que non lle deron moito valor tampouco. É que hoxe en día pasar fame, deso que te levantas e che doi a barriga e non teres nada que botar na boca tamén é triste. E bebe lo leite e sigues con fame, É dicir, estou facendo un traballo e estou facendo unha experiencia para a televisión. Eu levo traballado moito nesta vida e nunca tuve fame,
pasar a fame, pero comida ten, non sei. Fai uns días, e ainda hoxe pola mañán lle comentei e volveume a decir a mesma cosa. Fai uns días dixelle, iba a facer o arroz con bacalao, pero olvidouseme quítalo pola noite para poñelo a remollo. E dixo, sí, eu tamén teño un trozo. E hoxe, casualmente, saleu o mesmo tempo, dixo, vou facer o bacalao. E dixo, eu vou no facer mañán, a ver se ven Arturo, porque non teño arroz, e igual o fago mañán. O sea, que tiña bacalao, o sea, que tampouco tiña por que pasar fan. Sí, porque a nosa cousa... Se tiña lacón, tiña bacalao. Nós, se tuveramos abondo que comer aquí, non íbamos por un queixo mancharnos, nin por un paquete de galletas. Que ao final, entre todos, dónos a 4 ou a 5 para cada un día, joder. Que non estou cabreada, ríome do tema mismo, porque era asco. É que se o vexo desde fora, ahora, como estou empezando a ver, son 4 chorradas de merda que non nos solucionaron nada, prácticamente. Pero bueno, incumplimos as normas. Pero incumplimos as normas, o sea, metémonos nun follón por 2, 3, 4 tonterías. E o da crema suavizante porque aí a señorita choraba todos os días. Porque vos non tenes o pelo largo, ni nadie así. Xa, eu enténdote. Eu Eu enténdote. Non ves, agora te digo así como medio mentiroso, Por qué? Porque sí, porque non nos reconocía. É igual, non faz caso. Eu tampouco o reconocí ao principio. Isto facémolo todos. Eles están facendo un esfuerzo, como din, que tiveron que pasaron carencias e que pasaron tal, e están facendo un esfuerzo, pois claro, ten un mérito alguén que renace das cenizas, ten máis mérito que alguén que vais facendo ben e vais facendo sempre ben. E claro, nós non tememos a ver se estes sobre van levar todo o mérito e ao final ganan e fan o mérito todo, e nós que estamos traballando aquí como cabróns e estamos en inferioridade de condicións, máis animales, bueno, hasta ahora, menos xente, e vamos a ser nós aquí ahora os pobres parvos porque viñamos aquí a traballar. Se nos quitan o premio por eso, bueno, pois ben vido, sea, que me dá igual. Non igual. a quitar igual, non ves que nos estamos En desventaja, eu xa o dou per perdido hai bastante tempo. Pero ahora quedamos nós como os tramposos, entendes? É igual. Que a mí dá, claro, Como tramposos, non, sí. que para facer trampas fixeronas todos. Tamén hai que facelas. No, o de, eu penso que a outra familia fixo menos. Igual se pensan que trouxemos filetes as da Virgen, entendes? Claro, a mí preguntaron podemos se coller éramos un queixón comidos. de galletas, bueno, podemos haber pillado as da Virgen. Sí, é ben que nos veu, da fame que tiñamos. Sí, como Racionando as galletas, comendo dúas, o desayuno e de escondidas, 2 galletas racionadas cada día, Que tío. dúas de que? Se o paquete xa o papamos no primeiro Por día. Dios, Peña o desa é igual. E que facendo contas polas galletas. Contando as galletas do paquete, un manual, racionando... Nin na miña vida, Na nin miña cando vida, era que- pequena, nin de 8 anos me pasou eso, vamos. O programa pídelles que entreguen todo o que teñan agochado e que incumpra as normas. Está por rastro. Non se utilizaron, para que o sepades. Este é o champú, non? Ai, sí. O champú. Pero podía nos devolver o bote. Sí, bueno. Enseña la crema suavizante, para que se besa o que... Os Peña deben facelo mesmo. Aí, eso. Aquí temos os cepillos de... Teño caramelos. Hai cepillos de chocolate. Eu non sei do gel, sabedes de gel? Do gel nada. Más crema suavizante no outro lado. Ao mellor o gel. Sí. Bueno, pois saca. Aí está aí. Vale, pois aí está. Un mecheiro. A miña crema deixaxe ali. Si, a tua crema está ali. Este. Por aquí podéis mirar todo, se queredes. Podes mirar onde cairás. E o desodorante. Ese non ten nada para tirar. Bueno, boto cheo. O pantalón, que se nos olvidou dárvolo, é onde viñeron os caramelos e o Solo fui champú. para traer os caramelos, non son. Son os papeles dos caramelos que ten ali. Está aquí. No tenemos nada más. Nada máis. Bueno, pues... Despois do sucedido, as dúas familias reúnense para aclarar as cousas.
Vaise producir un enfrontamento directo entre eles. Gracias. Bueno, eu exactamente ainda non sei o que temos que aclarar. Eu reconocí nas pequenas trampas que pudo haber. Non sei se se me viron, se fui que alguén as dixo. E nada máis. Ese é o único que non sei. Se se me viron ou se alguén as dixo. Eu aclarei as que tuve e punto. Non teño máis nada que dicir. O que non sei, non podo falar do que non sei. Se alguén o dixo, ou se me viron por si solas. Eu tamén reconocín que trouxen cousas da lá da casa cando fomos. Bueno, pois eu tamén o dixo. Os caramelos. Eu tamén o dixo. Que trouxen un pantalón, un bolsillo de pantalón, que trouxen esas cousas. Bueno. Sincero, neste mundo de todo non hai nada. Pero non sei hasta que punto quedamos nos aí, non... Non, vos aí non quedades nada, vos quedades nos vosos temas, nada máis. Claro, cada Pero eu o único que quería quedar é unha pequena competencia, se facedes trámpanos, porque por encima de estar un máis e de estar máis beneficiado bueno, con menos Carlos, animales. mira, vouche dicir unha cousa, porque eu tamén xa estou chea, eu tamén son mala, de que se leve desde o principio do programa dicindo que estades en desventaxa. Pero non é culpa nosa, Carlos. É culpa do que fixo o programa. E senón que puxeran, eu non quero ir contra vos, pero que puxeran ao principio do programa máis animales para nós. Ou as vacas para nós ou E camaña. tamén teño que dicir tamén, para un pouco. No, el fala de que nós estivemos vivindo de cousas extras. No, o que vivimos de cousas extras non nos quitou a fame, Que mira, eu xa sei, cada un pensa como pensa. Que botadarme a min a culpa de que pasar fame, sabendo que eu non teño para... Non te bota a ti a culpa. Ni mos que poña a mão na boca, ni nada. Non te bota a ti a culpa. Botaba a boca que o do xornaleiro. O xornaleiro non quixeste por vir. No, que? Non, Si dixen a ti que viñera. No, dixen a ti que iba gratis e ti non me quixeches. Non, porque eu vin aquí a axudarvos as cortes e non nos quixestes vos a mí. Non ten nada que ver. Non ten que ver. Non me queda a miña axuda, non cara tú. Non ten nada que ver unha cousa con outra. Home, non. Porque unha cousa con outra miña. Non, absolutamente. As cortes inundáronse, nós chegábamos para liberalas. Ti necesitabas man de obra. É distinto para o teu traballo diario. Non, eu non che bota a ti a culpa. Da fame. Eu non che... Non. Si pasaste fame foi porque non quixeches vir traballar. Eu non che bota a ti a culpa da fame. Perdón, se non nos poñen máis animales ao principio e nos deixan vender un, tamén compramos no carro de Arturo, Ninguén che bota a culpa da fame. Todos temos o noso orgullo, E logo foches ti que mandou vir o imposto. Ti non mandaches vir, non. Quero dicir algo. Pensei que ao mellor viñeran algunhas cousas de chivatazo. E así viñeron. E non viñeron, non sei se viñeron algunhas. As miñas amasas de Sara non viñeron. O sea, eu sei no agora mismo que ela non se chivou de min, nin eu me chivei dela da casa rural. Eso sabe mal. E se sale algo grabado de que en algún momento pensara que o dixera, pidinlle perdón na cámara e pídollo agora. Vamos a ver, a que se refire a carta cando di Carlos, hai uns días di Carlos, preocúpanos certamente todas esas cousas. E sabía, eu de ti non me chivei. E sei non agora que ti tampouco te chivaches de min. E as outras trampas que fixemos non ten nada que ver con Sara, nin ca súa familia. As outras pequenas trampas que fixemos, porque para mí son pequenas trampas, eso quero que quede claro. Soubo un lío entre o fillo e José e quen fora e tal, uns non queren aceptar e os outros queren ir traballar e tal, isto xa é para min un tema á parte. Non temos por que discutir, nin teño por que discutir con esta xente por nada deso, porque está todo grabado e cando se vexa o programa veremos que ten a razón e que non a ten. Está grabado como eu cheguei arriba e ti non quixeches que che fora, que non me querías na tua casa. Ni te quero para traballar aquí, pero ni cuidado, a ti non te quero para nada. A ti menos, eso está claro. Pero él foi a ofrecer e non o quixeches. Sí, como que non? No, non o quixeches. Está grabado que lle dei. Sí, está grabado que non o quixeches. Ofreceches, me dixen chegoche, pero vos chegache. Sabe, porque nese non se trataba. Claro, trátase do que ti queiras. Eu non quero favor teu. Mira, ti ves favorecido. Se me acusaran a min de que tedes por culpa miña, non era para axudar. A ti interesa che leva a imagen de que estás desfavorecido.
con esa imagen des que estás desfavorecido, nos xa tes o programa ganado. No, é que tía, a mínima, é que nos estamos en desvantaxe. Eu ningún momento... Non foi por culpa tua, botamos a culpa de que a fame por culpa ti. A única culpa que tes tiene de ser como eres, pero eso é xa tema aparte. As preguntas que me faz, como eres eres ti. Por diante da cámara faz unhas cousas e detrás faz outras. Media hora antes de que chegue poste todo o vestiño, todo apuradiño, vou a ir aí a leira. Eso non se fai, hai que ser como somos, reales. E aquí estamos. Vámonos, venga, vamos. Cando empezou a salir o Carlos de verdad, xa se viu. Para un pouco. Veña, hombre, por favor, que non vas mentir, que te van cazar, que eu sei, que te van cazar, que eres un mentireiro. Pero para un pouco. É un actor. Víctor, son tua nai. Faime caso, para un pouco. O tema, para un pouco, o tema de que eles sean menos e nós sean máis, nin ten a culpa eles, nin temos a culpa nós. Eso ten que valoralo o programa. O porque o fixo é como o fixo. Carlos tampouco ten culpa de que nós pasáramos fame. Nadie ya votou. Nadie ya votou nunca, nin ya voto. A culpa deso é que el por X motivo, porque o decidiches así, vendía unha vaca e tiña moitos cartos. Pero eso non é culpa miña, non? Non, todo no dicindo. Nós pasamos fame porque tiñamos menos cartos e foi unha semana moi cruda. Non tiñamos levadura para facer pan, non tiñamos as galiñas, non nos poñían ovos, non tiñamos pimentos na horta como a eles, bueno, tiñanos, pois porque a súa horte os dou, eso non é culpa de nadie, pero sí a pasamos. Eu inviteivos, esa semana da fame, inviteivos ao pulpa e non quixestes. Si, invitounos ao pulpa e non quixemos. Un momento. Tamén un Martín se lle fui a ofrecer de xornaleiro gratis e tamén non o quiso. Ese é un orgullo. É un orgullo teu. Necesitaba de los cartos, non? Bueno, pero nós podemos ter un noso orgullo. A vosa cousa de pasar fame foi porque non tiña de los cartos. Eu, se vos ofrezco cartos a nivel xornaleiro, non nos queredes, entón non tedes de que... O traballo dignifica. Non tedes por que protestar. Non, é ti, se un fillo meu se che vai a ofrecer sin contrato e sin cartos, tampouco tens por que pasar penalidades. Se necesitas axuda, tamén o podes aceptar. Pero paso sin él. Para que eu sea vítima e vos... Estamos nun concurso. Estamos nun concurso. É verdad. Pero cara un pouco, por favor. Bueno, eu a min isto non me vai. A min isto callejero... Nós aceptamos o pulpo de Carlos. Eles teñen moita máis palabrería e aquí eu perdo sempre. Se algo quedou claro é que as condicións de vida de hai 100 anos non eran sinxelas. As dúas familias víronse obrigadas a botar man da axuda moderna para sobrevivir. E ademais, a súa relación como veciños quedou moi deteriorada. En 1906, os veciños eran aliados necesarios pro traballo cotián, pero os Peña e os González non son capaces de entenderse. E agora móvil un pouco. Carlos Peña propuso facer un borrón a conta nova. O ideal, se se compite, é non convivir. Están pensando máis ben nas cousas boas daqui, certas cousas como estar no campo, ves o verde, ves a natureza... Algo tuveches que decir. Como lle poden vir esas ideas de como podo charlas un día a casa do programa. A mí non me importa que pagades, eu non vou dicir nada. Eu non dixen nada. Eu sigo pensando que o mellor ainda hai cousas nas casas. Eso sigo dicindo. Cabreiroá, a auga da Terra da Auga, patrocina este programa.